Ora, boas tardes. Benvidos aquí á Horta de Cruz, que hoxe, como estou moi traballadora, pero moito, estou plantando nos allos. Mirade, son de campeonato. Fijadvos, Isto xa plantei outro rego e vou plantar máis, pero como non teño que me grave, entonces quero vos enseñar así nos rejoves. Son bonitos, E agora vou vos enseñar aquí na cesta, fiadvos. Este xa quitei a rejos para que virades o que son desfeitos. Fijadvos. E mas vou vos decir un refrán, porque eu teño yo oído sempre a meus pais, que decían, cantos días pasen do xaneiro, tantos allos perdo o alleiro. Entonces eu non quero que se me pase nin un día, Porque, pa decirlo claro, hoxe é día de ano vello. E quero despedir o ano traballando moito. Moito. Como Cruz é moi traballadora, traballou por largo hoxe. Xa estou cansada, pero agora vou vos enseñar outra cousa que fixe. A ver, vamos andando. A ver se o vedes. Vedes? Traballei ou non traballei? Bueno, axudou un home, Hai que decirlo todo tamén. Porque se el non era co trator, pois non plantaba todo. Así que despedimos o ano traballando. E vamos a empezar o ano traballando, se temos salud, Buenos días, Cruz. Que Buenos faz? Buenos días. Que faz? Arrancando nos allos, ben vida. Ti sempre traballando. Ai, e logo a camiseta? Ai, que lucila. Ai, que bonita, É moi bonita. Ai, se estamos na horta, teño que lucila algo tamén. Ai, sí. Dale. A mí esa camiseta non me poden regalar, que non teño horta. Ai, pero bueno, ao millor... Pero xa podían regalarme, Pero ao millor regalanxe, porque as cámaras teñen que regalar. Claro, tamén podían regalarme. Que estás facendo? Pois mira, estou arrancando uns tomates, uns allos, que penso que valen para ver, Ai, que bo son, mi madriña. Ti fíjate duns e fíjate doutros, E logo que son dúas clases? Sí, bueno, estes son dos que había antes. Sí. E estes Ai, son moi buenos, Este ano. Pero son de campeonato, Bueno, que buenos son, Vos, e demais con salud, unha salud que isto é increíble, Pois, sabes que Dios plantei? Eu quería acabar o ano traballando. Plantei os allos. O día de ano vello, Dixen que era acabar o ano traballando, empezar o ano traballando. E así fixen. Moi ben. A ver se bueno, ti traballas sempre. Traballas todo o ano. Pero ti fíjate, chica. Moi bueno, pero sí, ti fíjate. Hai que deixalo secar. O bola ten que secar el. Agora é hora de collelos, pero ten que secar. En por sí, así na terra. Pero quedo alucinada, Sí, hombre, Ay, para no, que no. son vos, Estou convidada para... Ai, mira ese. Gracias a que hemos regalo, Ai, foi un regalo. Foi un regalo, Bueno. Foi un regalo do meu consorro xa un día, Un dente xa faz o que queiras facer, Eu... Oín comentar que os allos se debían plantar en terra pobre. Bueno, con pouco esterco. A terra que se tiña traballada, pero botarles pouquinho esterco a cando se plantan. Pero isto é do máis bonito que puiden ter. Mira, as cebolas, a parte que teñen ben erva, estánse deitando para recoller. Sí. Porque elas deitanse para recollelas. Pero isto chama, Chama a atención un pouco, Moi buenos. Mi madre querida. Valeu má vida o día da novella plantar. Así que, hasta a próxima. Benvidos aquí á Horta de Cruz. Agora xa acabei cos allos. Abur, Cruz. Hasta logo.